Moitísimas gracias, moi bons días, señorías. Bueno, a min o que primeiro me gustaría decir é que a Xunta de Galicia non denegou ningún obradoiro ao Concello de Ribadeo. O que realmente ocorreu é que o Concello de Ribadeo desisteu, renunciou, non lle interesou ter este obradoiro. Isto creo que é unha precisión absolutamente importante, porque non estamos a falar dunha denegación dunha política activa de emprego, sino dunha, me remitirei despois ás probas, a unha deixadez absoluta e total por parte dun alcalde, por parte dun grupo municipal, por parte dunhos técnicos que ante algo relativamente sinxelo o deixaron sin efecto. Eles saberán as razones. Evidentemente non hai en ningún caso unha resolución expresa denegatoria por parte da Xunta de Galicia, sino que o que hai coa lei de procedimento na man é simplemente un desestimento desa petición. Efectivamente, saleu unha orden convocada, unha orden pola cual se convocaban obradoiros de emprego para a Comunidade Autónoma de Galicia, cun orzamento de máis de 10 millóns de euros, a que podían concurrir, evidentemente, os concellos, sós ou agrupados, e presentar os seus proxectos. Cando se publica e se abre o prazo de presentación de solicitudes, o Concello de Ribadeo si presenta unha solicitud, concretamente a presenta no rexistro por portelo único o 24 de agosto do 2012 con número de rexistro de entrada que tampouco ven ao caso. Presenta, ademais, por outra parte, un proxecto que, en principio, era un proxecto bonito, era un proxecto para 45 persoas desempregadas, que, como vostede decía, señoría, é unha oportunidade, porque estes programas son empleos mixtos de formación e emprego, é unha oportunidade non solamente para formarse, sino para que estas persoas teñan un contrato de traballo, adquiran esa experiencia laboral e ao mesmo tempo cobren unha retribución. Repito, era un proxecto bonito que contemplaba varias accións, como fabricación de conservas vegetais, agricultura ecolóxica, promoción turística local e formación ao visitante. Como en todo procedimento administrativo, que se tramita, evidentemente, en calquera administración. Por eso o Concello de Ribadeo, que é administración local, debe de coñecelo, ou presumo que o conoce, presenta unha serie de documentación e se abre un plazo para subsanar. Por que se abre un plazo para subsanar? Porque, evidentemente, había, e así o recolleron os técnicos, defectos na súa solicitude. Defectos que, en todo caso, non conlevaban de por sí o arquivo deste expediente, sino que, repito, conlevaban un prazo preceptivo de subsanación que se dá conforme á Lei de Procedimento Administrativo. Por lo tanto, a Xefatura Territorial de Lugo, que era encargada de tramitar este expediente administrativo, fixo o seu requerimento de subsanación e de emenda con data 10 de setembro do 2012. Por suposto, todo o que lles digo está perfectamente constatado no seu correspondiente administrativo e foi recibido polo Concello de Ribadeo o 12 de setembro deste mismo ano, obviamente, según consta na tarxeta de aviso de recibo diligenciada polo Servicio de Correos para que presentase, evidentemente, no prazo de 10 días hábiles contados a partir do seguinte da recepción, a documentación que se lle estaba a requerir. En este mismo requerimento, como en todos, faise constar expresamente que de non recibir a documentación solicitada no prazo conforme á lei de procedimento, entenderase por desistido da súa petición. Por decirlo moito máis claro, se a mí me piden algo e non entrego en plazo, enténdese que non quero entregar, que desisto a esa petición. Isto foi o que ocorreu. Presentou parte da documentación, pero obviou totalmente documentación absolutamente necesaria e que, por suposto, se lle pide a todos os concellos que cometen ese defecto para que subsane. Por lo tanto, o que se produce aquí non é unha denegación, non é unha resolución denegatoria do Concello, do obradoiro, perdón, deste proxecto, sino o que se produce aquí coa Lei de Procedimento Administrativo na man é un desistimento. Eu non presento a documentación que se me require, non a presento en prazo, desestímase. Efectivamente, o Concello de Ribadeo parece ser que non o entendeu convintemente e presentou efectivamente un recurso de reposición no que alegaba unha serie de cuestións que desde un punto de vista técnico non se sostiñan, porque o que aquí estaba en xogo era que nun expediente onde facía falta unha documentación absolutamente básica, donde se lle pide ao Concello de Ribadeo que a complete, donde se lle dá o prazo que se lle dá a todo o mundo, o alcalde, ao frente do seu goberno municipal e dos seus técnicos, decidiron facer caso omiso. Pero que ademais non estábamos falando de que lle faltara un papeliño,
podemos decir que o que se lle requería era a acreditación e a certificación, por exemplo, da titularidade dos terreos onde se iba a executar o proxecto. E o que mandou o Concello de Ribadeo foi unha certificación do secretario onde di que o alcalde informa tal. Home, isto moi, desde un punto de vista xurídico, moita documentación non é. Haberá que presentar, eu pola miña profesión, que son licenciada en Dereito, sei, non hai que presentar algo máis. Por lo tanto, tampouco se pode escudar o Concello de Ribadeo que se lle estaban pedindo máis ou menos tonterías que podíamos pasar como administración, que en todo caso non se pasa ninguna, pero é que se lle estaban requerindo documentación absolutamente básica e necesaria. Por iso a esta Consellería e o Goberno da Xunta de Galicia non deixa de causarlle certo estupor, porque tamén coñecemos as informacións que se verteron en determinados medios de comunicación, de que se poida decir varias falsedades. Primeiro, que se denegou un obradoiro. Non se denegou. El desisteu dese obradoiro. Segundo, que meter en isto color político eu supoño que produce ou obedece a unha maniobra de confusión deliberada por parte do Concello de Ribadeo de ocultar, e permítame a expresión, a súa propia incapacidade de xestionar un procedimento. Entonces pretenden ocultar baixo colores políticos que, además, como moi ben vostede dixo, hai moitos concellos, non evidentemente do Partido Popular, incluso moitos agrupados que tiveron estes obradoiros de emprego. Repito, o expediente está aí, o expediente está na administración, todos os feitos que eu acabo de decir están perfectamente constatados e probados, e, polo tanto, eu creo que cando un se equivoca, como foi neste caso a Corporación Municipal ou o alcalde de Ribadeo, o que debe facer en todo caso sería pedirlle disculpas posiblemente a 45 persoas que quedaron sin ter obradoiro de emprego. Vaya rematando, señora Díaz, por favor. Moitas gracias, señora Díaz. Señor Balseiro, ten vostede a palabra.